Ola, hoxe vouvos a ler un conto. Antes de nada, un saúdo moi especial para Joel. Empecemos. O conto titúlase Tento e Mairo, seu amigo. Tento era tan pequeno que aínda non tiña amigos. Ata que un bo día, Pibi apareceu polo xardín da súa casa. Aquí podemos ver a Pibi apareciendo en el jardín de la casa de Teto. Pibi era un gato traste e simpático, tiña a mesma idade do can. E igual que lle pasaba a Tento, o que máis lle gustaba era comer, dormir e xogar. Os seus gustos eran tan semellantes que axiña se fixeron grandes amigos. Cando os cans da veciñanza souberon da súa amistade, presentáronse a ver a Tento. Con acento serio advertéronlle: "Rapaz, non podes xogar con el. Os cans e os gatos son inimigos." Que seica non o sabría? Tento quedou abraiado, nunca imaxinara cousa tal e nin sequera sabía como tratar un inimigo. Pero non había problema ningún, os cans vellos podíanllo aprender facilmente, para iso estaban eles aí. Sen perder nin un anaco, indicáronlle en ton amable. "Non lle emprestes los teus xoguetes", dixéronlle. Aquí podemos ver a Teto que non le prestaba os xoguetes a Pibi. E moito menos lle consintas probar la túa comida. Aquí vemos a Teto cuidando de seu comida. "Déixalle ben claro a ti el o máis forte", insístelle unha e outra vez. Tento esforzábase por mostrar obediente, executaba tan ben como podía as órdenes dos outros cans. Ata que acabou por se fartar. Todo aquilo parecíalle aburrido demais, un auténtico fastío. E así llelo fixo saber aos demais ao escoitalo falar os cans marcharon anoscados. Tento e mais Pibi volveron a xogar como e cando lles peteu. E durmiron como pedras á sombra dun árbore, mesmo comían xuntos, sen rifar ao fin de contas. O can gustáballe os ósos e o gato o peixe. E aquí remata este conto.